O Concello de Porto do Son continúa coa mellora na seguridade viaria e xa prepara novas actuacións. O Concello de Porto do Son verá mellorada a seguridade viaria na estrada que une Suño con Carballosa, onde se prevé realizar unha actuación para dotar de beirarrúa os tramos onde non existe. Esta semana o Concello vén de recibir a autorización de estradas. Recibimos onte a autorización de estradas para a seguridade viaria que vamos a facer en Carballosa. Vamos a continuar desde xuño hasta o final de Carballosa, lindando co Concello de Ribera todas unhas aceras, porque tamén é unha demanda que nos piden os veciños, porque bueno, pues hai moita xente paseando, e como tamén chegan as aceras Oleiros, porque queremos continuar e unir Xuño con Oleiros, non? Na liña de mellora da seguridade viaria, o Concello traballa na mellora dos viais das distintas parroquias, onde se realizará o bacheado e limpeza de cunetas, entre outras accións. Estamos tamén cun plan de mellora de carreteras que estamos visitando parroquia por parroquia, aldea por aldea, que queremos facer pois un rebacheo e un arreglo unha vez que empece a vir o bo tempo, para ter todas as parroquias e todas as carreteras das aldeas en boas condicións. Estamos cos desbroces, estamos coa limpieza de cunetas, porque consideramos que, bueno, ter unha cuneta limpia pois é a vida da carretera, non? E, bueno, pois estamos con esta fase de obra toda, bueno, pois agora temos en Secretaría a intervención os técnicos pois a marchas forzadas para que nos saquen todos estes proxectos, porque queríamos tamén, que parece ser que a Diputación quer levar o Plan Único do 18 en abril, e tamén, bueno, pois ter xa as do 17 todas xa xudicadas para empezar xa co 18, non? O Executivo local sonense prevé aprobar este mes os orzamentos municipais que recollen inversións por preto de 2,5 millóns de euros. Aprobar os presupuestos do ano 18, se todo, bueno, está xa para convocar o pleno para o día 16 do mes que ven. Levamos casi 2.200.000 euros en inversión, vale? Entón, xunto co Plan Único de Diputación e máis unha cantidad enorme, bastante grande, que vamos a meter en inversión con fondos municipales, xe digo, andaremos nunha inversión de casi 2,5 millóns de euros, que consideramos que, bueno, que é unha inversión importante.